O meu primeiro contacto e o meu interese por Galicia e pola súa cultura foi, como pasa tantas veces na vida, froito do azar. Eu, nos anos 60, pois era un estudiante de Enxeñería Industrial en Madrid que militaba na esquerda e mesmo na extrema esquerda do movimento estudiantil xa dende o ano 64, cando a primeira gran vaga dese movimento, co que nos cargamos o seu, por certo, e a altura do ano 68 entrei a militar nunha organización de extrema esquerda, concretamente o Partido Comunista de España Internacional. Estaba coa miña muller, estábamos recén casados, nun piso franco no que tiñamos o aparello central de propaganda do partido. E, bueno, pois chegounos a información de que tiñamos un infiltrado e que estábamos a piques de caer. E entón, antes de que nos collesen, pois decidimos fuxir de Madrid. E como a irmá da miña muller estaba casada en Barcelona cun mozo galego, Xosé Manuel Casabella, que acababa de rematar a arquitectura, pois ali que fomos a Barcelona por entender que podíamos ter unha cobertura de xente que nos abochase, que nos axudase nesa circunstancia bastante dura. Así o fixemos en xuño do 69. E, efectivamente, pois, ali fomos moi ben recibidos pola colonia galega en Barcelona e tamén por algúns demócratas cataláns que tamén axudaron a escondernos nos primeiros momentos e a que atopásemos traballos e cousas deste tipo. E foi ali en Barcelona onde eu entrei en contacto con Galicia, entre que pode parecer un pouco raro. Ali coñecín a Basilio Osada, a Xavier Costa Clavel, a Margarita Ledo, que era moi noviña, daquela, e nese contacto pois, empezou o interés pola historia e pola cultura de Galicia. Ali iniciei a miña segunda carreira de Historia na Universidade de Barcelona, e coñecín nunha das viaxes que fixo a Barcelona a César Portela. E como eu me gañaba a vida facendo traduccións e traducía para o Colexio de Arquitectos de Cataluña, pois ali coñecímonos e participei por vontade del nun proxecto fallido de facer un estudio sobre cousas de Galicia, etc. E el debeu quedar con boa impresión porque cando se montou o Colexio de Arquitectos de Galicia por segregación do de Galicia, Asturias e León, pois chamoume no ano 74 para ver se me interesaba facerme cargo da Comisión de Cultura do Colexio de Arquitectos de Galicia. Por suposto, me interesou, porque as condicións eran moi boas, e ese foi, digamos, o motivo, en principio simplemente profesional, de vir aquí. Pero aquí, por decirlo así, entrei dentro dun círculo de tendencia claramente nacionalista, que estaba alrededor do Colexio de Arquitectos, mas tamén alrededor do PSG, do Partido Socialista Galego, do Xosé Manuel Beiras, e a partir de aí pois, xa estiven vinculado á cultura galega en sentido amplio até hoxe.